Bo día, boa tarde, boa noite. Hoxe é 13 de agosto do 2024 e temos con nos unha convidada moi especial, María Bodelón. Ela é a presidente fundadora da ONG Semillas polo Cambio, que ten unha conexión moi específica desde a Coruña coa India, e vamos falar desta conexión e, ademais, en particular, dun proxecto que está a apoiar a Diputación da Coruña, Programa de Saúde nas comunidades chabolistas de Sigra, Varanasi, na India. O mundo das ONGs é moi variado, existen ONGs de distinta escala, con distintos obxectivos, con distintas misións fundacionais. A historia de Semillas polo Cambio é unha historia moi particular, así que o que me gustaría, en primeiro lugar, preguntarlle a María é como nace e que tipo de proxectos impulsa Semillas polo Cambio. Ujú. Moitas gracias, Daniel, por invitarnos hoxe aquí. Pois contoche que o proxecto deu comenzo en 2009, a raíz dunha viaxe que fixen eu, pero que era unha viaxe turística por India, pero que me impactou moitísimo. Dentro da viaxe, que estiven como 3 meses polo país, Benares ou Varanasi foi a cidade que máis me impactou, quedei máis tempo ali, tiña como unha enerxía especial, vía moitos rapaces e rapazas á beira do río Ganges, que estaban vendendo pois moitos recordos para os turistas e tal, e ver pois esa problemática, non, da pobreza infantil, a falta de acceso á educación e a pobreza que hai, non? En Varanasi e tamén en Uttar Pradesh, que é un dos estados máis poboados do mundo. Hai moita densidade de poboación, pois impactoume moito. Entón, aínda que seguía adiante co meu viaxe, despois dun tempo, o ano seguinte decidín voltar e xa poñer en marcha este proxecto. Eso, porque pensei que poderíase facer algo para que eses nenos tivesen un futuro maior, unha posibilidade, non? Que se teñen que traballar para axudar a economía familiar, pois están xa abocados a esa pobreza, que é un círculo, non? Pois o proxecto empezou así moi pequeniño, con 18 nenos e nenas. Busquei a primeira escola coa que colaborar, onde podían ir, as clases preparatorias, así, e moi pouquiño a pouco, con pequenas colaboracións e así, pois empezou con apadrinando eses nenos, para que tivesen alguén que puidese custear os gastos da súa educación. Pois empezaron a surxir máis necesidades, non? Pois os nenos pois non estaban ben alimentados, enfermaban todo o tempo, pois empezouse un comedor escolar, un pequeno proxecto de dispensario médico con revisións os rapaces. Logo, pouquiño a pouco, pois iso foi crecendo, cambiamos a outra área de Varanasi, con moitas chabolas, que é o barrio de Sigra, que é onde temos o segundo centro e o maior, onde temos máis proxectos, e aí traballamos cunha comunidade de recolledores de lixo. Entón, é xente que ven de zonas rurais emigradas e para buscar unha vida mellor na cidade, pois ponse a buscar, ali non existe pois unha forma formal, digamos, de reciclaxe e tal, pois eles son, por así decirlo, recicladores, entón, pois os rapaces desde 5 ou 6 anos polas rúas buscando lixo na basura, bueno, material reciclable, por así decirlo, papel, cartón, plástico e así, pois collíano, clasificábano e vendíano, sobre todo as mulleres e os rapaces, e así empezamos a traballar con esa comunidade en Sigra, e pouco a pouco, pois a día de hoxe, pois conseguimos reducir os 75% do traballo infantil que había ali, porque case todos os rapaces traballaban a partir de 5 ou 6 anos. Bueno, moitos deles están agora no noso proxecto educativo, ampliouse o dispensario médico, comenzamos o proxecto de promoción da saúde, para traballar coa saúde comunitaria das mulleres, os fillos, a saúde sexual reproductiva, e logo proxectos para mulleres tamén. Dímonos conta que se as familias tamén teñan certos ingresos e formación ás mulleres, primeiro, que todo o que se invirte nas mulleres pois vai pasar á familia como beneficio secundario directo. Ao mesmo tempo tamén, algunhas delas, ademais de aprender a ler, a escribir, a coser, pois podían ter ingresos a través de facer artesanías. Entón, son os proxectos de muller que tamén desenvolvemos. Isto un poquinho todo o que foi pouco a pouco acontecendo,
Claro, estos son xa 15 anos dende que demos comenzo, pero bueno, un poquinho é o que podo contar do recorrido. Pois sí, a verdade é que un exemplo así, non? Con un caso de estudo concreto, dunha conexión concreta cunha cidade concreta, facendo un traballo multidimensional, non? En distintos ámbitos. En particular, este proxecto que está a apoiar a Diputación da Coruña, que actividades contén e en que, no marco da Senda 2030 e dos Obxectivos de Desenvolvemento Sustentable, poderías dicir que cales deles apoian? Sí. Pois a Diputación da Coruña, que leva xa apoiándonos 10 anos, dende 2014, creo que é, como te dicía antes da entrevista, pois é bastante pouco común isto de que unha institución pois continúe este traballo de cooperación de apoio continua durante tanto tempo, xa que é maravilloso. Pois céntrase na saúde, precisamente. Ao principio apoiábanos o que era o dispensario médico, que trátase pois eso, de que ven un médico 2 ou 3 veces a semana a pasar consulta, temos as medicinas aí para repartir de maneira gratuita e tamén temos acordos con unha clínica cercana para facerse probas os pacientes, ou tamén pagamos unha parte dos custos se teñen que ser hospitalizados ou outros tratamentos externos ou así, non? Porque o que pasa na India é que a sanidade pública a calidade non é moi boa, hai unhas colas larguísimas, entón ás veces é necesario pois, ir a outros médicos e claro, para estos pacientes é totalmente imposible facer fronte a estes gastos. De feito, moita xente queda con débedas, non, debido a problemas sanitarios. Entón, pois, nos intentamos darlles máis acceso á sanidade, que coñezan eso, que fagan seguimento das súas doenzas, que teñen acceso pois, ao servicio, á medicación e podan dar seguimento aos problemas que teñen, non? E logo a segunda pata deste proxecto que empezou despois da pandemia, porque anteriormente estaba financiado por outra organización, pero debido á pandemia quedamos sen fondos, pois a Diputación decidiu tamén apoiarnos coas dúas patas do proxecto, que sería o de promoción da saúde. Neste caso, promoción da saúde o que traballa é a saúde sexual reproductiva da comunidade. Temos mulleres que son do mesmo barrio chabolista, que foron formadas e con supervisión pois van traballando sobre certos obxectivos, que é o seguimento das embarazadas. Para que te fagas unha idea, antes do proxecto, as mulleres pois nada, embarazábanse, non sabían nin que mes estaban, de pronto daban a luz, viña alguén a axudalas na chabola, había moitísima mortalidade infantil, ali ninguén poñía ningunha vacinación, os nenos nacían os que nacían pequeñísimos. Bueno, entón, que fixemos? Pois todo un traballo de intentar mellorar todo isto. Entón, fanse unha xinecóloga ven unha vez ao mes a visitar o dispensario, todas as embarazadas poden vir a facerse seguimento, dánselle suplementos ás embarazadas e tamén se lles pagan as probas de ecografías, bueno, analíticas e todo eso, o seguimento do embarazo para evitar embarazos de risco. Logo se lles fai como un counseling, como un apoio para que vayan ao hospital, agora prácticamente o 100% dan a luz no hospital, e logo se lles pagan unha parte dos custes, se van a un privado, un parte dos custes se van ao público, pois o mellor lles sae gratis, bueno, pero é complicado de explicar agora, non vou entrar en detalles, se lles paga parte dos custes e despois está a parte do seguimento do rapaz ou rapaza, o control do crecemento, as vacinacións, a planificación familiar, que tamén logramos reducir moito. As familias tiñan como de media 5,6 nenos por familia e agora están en torno a 3, 2 e pico 3. O sea, conseguimos reducir moito tamén facendo un traballo moito de concienciación, porque neste proxecto hai tamén obradoiros informativos para as familias e tamén de concienciación. Intentamos ligar uns programas con outros. Por exemplo, se queren entrar no programa educativo, intentamos convencelos de que non teñan 4 ou 5 fillos, que teñen que ter un número reducido de fillos, 2 ou 3 como máximo. Entón, pois todo ese traballo de concienciación e pouco a pouco, a verdade é que se notan moitos resultados.
Entón, que obxectivos de desenvolvemento se traballan? Pois moitos. Pois o primeiro, que é o fin da pobreza, o terceiro, saúde e benestar, o cuarto, que é de educación inclusiva, porque se fan o que eu comentaba, os obradoiros intentaron pois formalas e capacitalas para que se non existise este proxecto o poidan facer elas. Igualdade de xénero, que é o número 5, reducción de desigualdades, o obxectivo 10, o 17, alianza para lograr os obxectivos. Traballamos con varias clínicas, tanto públicas e privadas, por exemplo, as campañas de vacinación ali os fan o goberno cunha rede que teñen de xente que se achega ás comunidades xunto con UNICEF. Pois nos traballamos con eles, cos hospitais públicos, bueno, unha serie de entidades intentamos colaborar. Sí, a verdade é que iso, con casi 15 anos non de trayectoria no terreo xa se poden ver os cambios, non, o proceso de desenvolvemento, os resultados que vai conseguindo. No horizonte do futuro, cales serían os retos, cal é o horizonte, digamos, do traballo en Benarés? De toda a ONG ou deste programa en particular? Das dúas cousas. Pois deste programa, e creo que de todos o ideal, porque é verdade que nos últimos anos tamén pouco a pouco vaise vendo un cambio, non só a nivel da ONG, sino a nivel da sociedade. India está crecendo exponencialmente. O nivel educativo está crecendo. É certo que para bolsillos pequenos, como por exemplo neste caso a comunidade chabolista, pois é posible que non chegase se non estivese a ONG, seguramente estes rapaces non estudiarían, pero agora xa os maiores, por exemplo, están empezando a universidade. Pasaron de estar recollendo os máis maiores que están agora en segundo de carreira e recollían lixo polas rúas cando tiñan 7 ou 8 anos. E agora xa, eso, teñen case 20, están na universidade. Bueno, pois é todo un proceso. Económicamente están mellorando as familias un pouquiño. Tamén o traballo que vimos facendo tantos anos vaise notando en que eles pois estánse acostumando a entender que programas ten o goberno, a que poden acceder, teñen como xa certas ferramentas educativas e tamén sanitarias. Por exemplo, se non tivésemos fondos para este proxecto ou de cara aos próximos anos, que pouco a pouco eles poidesen aportar unha parte, que eles se podan familiarizar con todas as estruturas que ten o goberno. O mellor, por exemplo, o goberno recentemente comezou algúns programas de seguros médicos, podese chamar de alguna maneira. Que pasa co goberno indio? Que sí que estánse facendo moitos programas, pero a poboación é tan grande que hai un porcentaxe moi alto de xente que non se pode beneficiar. É imposible que cheguen a todos, a tanta xente, entón hai que solicitalo, tardarse tempo, aparte existe, bueno, corrupción e tal. É complicado, pero algunhas cousas sí que están chegando. Entón, pouco a pouco estamos axudando pois, a hacer documentación, a facer eso, a pedir axudas, tamén outros programas de inclusión financiera, tamén abrir contas en institucións financieras oficiais, bancos. Bueno, todo así, estamos intentando transformar isto de maneira que non teñan dependencia da ONG e que eles mesmos coñezan o que necesitan, teñan máis acceso, non? O que o goberno xa está ofrecendo e tamén por sí mesmos poidan, bueno, están cada vez intentando empoderalos, tanto a eles, as mulleres, por exemplo, que os proxectos de muller, pois un poquinho a idea é de aquí, quizáis o 2030, que haxa moita menos dependencia. Xa levamos 15 anos e claro, o que comentaba, que a nivel educativo, pois moitísimos nenos destos barrios chabolistas están no proxecto educativo, tamén as familias pois estánse dando conta e queren facer seguimento das súas doenzas. O sea, é todo que pouco a pouco é paulatino e van... É un tema de ir traballando con tenacidade moito tempo. É un traballo como unha carreira de fondo, non? Porque hai que pasar tamén dunha mentalidade de que hai que pensar que cando a xente non ten recursos é pobre e logo está tamén nunha entorna onde non te poden guiar moito porque os teus familiares, pois o mesmo, estes rapaces son a primeira xeración que estudia.
pois pensas máis a corto prazo. Hoxe vou comer, este mes vou poder resolver isto, non estás pensando que vai pasar dentro de 6 meses, dentro de un ano, dentro de 10 anos, que é máis como a mentalidade que temos nós quizás nos países do norte, non? Porque temos unha certa seguridade, pois unha estrutura gubernamental de apoio. Sí, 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 no, a verdade é que un proceso así que é moi particular, porque ademais precisamente a India é un dos países, digamos, que está cambiando o planeta, ¿no? É agora mesmo o país máis poboado do mundo, nas proxeccións a futuro é un dos países que ten maior posibilidades de crecemento económico nas próximas décadas, é un dos países BRICS, bueno, unha serie de particularidades, ¿no? Que o fan moi especial. O que pasa é que é certo que é un país como de grandísimos contrastes, non? E querería che preguntar, o sea, neste marco, un pouco desta conexión Coruña coa India, por que crees que é importante seguir a defender a cooperación ao desenvolvemento, non? Nun mundo pois tan interconectado, interdependiente, tan cheo de riscos globais que van do cambio climático aos conflitos armados, por que é importante? Cal é o papel da cooperación ao desenvolvemento? Pois eu creo que é moi importante porque existe a globalización, como te decía, en India tamén se ven os efectos pois, da mellora económica, algúns, por suposto, están chegando ás familias, pero moitas cousas non chegan aínda, non? E creo que a idea de xusticia social e solidaridade por si mesma non vai chegar. Por qué? Porque aínda que temos un mundo global, ao mesmo tempo é un mundo que cada vez máis individualista, moi mercantilista, todo é en términos económicos. Entón, creo que é necesario que exista eso, como que os países, de alguna maneira, con todos estes problemas como o cambio climático, os conflitos bélicos, bueno, moitas outras cousas que están a acontecer, como o que pasou coa pandemia, pois poidámonos poñer de acordo de alguna maneira cara ao ben común, de alguna maneira unha organización. Sí que é certo que a cooperación cambiou algo, pero non cambiou tanto dende os anos 60, e aínda moitas cousas que ten que mellorar. Eu creo que non, que é moi importante, pero ao mesmo tempo tamén hai que poner un ollo na transformación, un pouco unha revisión de como se fan as cousas. Por exemplo, cando se comezou a facer a cooperación descentralizada, que está moi ben, que é pasarlle os fondos directamente aos países e que non sexan, pois, non sei, Nacións Unidas ou os cada goberno que sexa o que decida o que ten que facer os outros países, se quere colaborar. Bueno, pois está ben que eses países facendo como unha estrategia de cooperación pois poidan utilizalo, pero aínda así hai cousas que mellorar, por exemplo, exceso de tecnocracia, ás veces moita financiación de temas mercantís, de defensa, ou cousas así, ou seja, hai que realmente facer certas revisións, ver que organismos realmente deberían coordinar a nivel institucional ou a nivel global isto, pero cunha transformación eu creo que a cooperación é importante. E no caso, por exemplo, da Diputación destas subvencións en concreto, é que non é só xa no goberno, que seguro que cando cooperan, non, cos gobernos directamente, seguro que moito usarase ben, pode que algunhas cousas, pois bueno, cos problemas que dicía eu da tecnocracia así, pois non chegue todo ben que fose necesario. Pero, por exemplo, connosco as ONGs, a importancia das ONGs é que estamos ali directamente traballando coas comunidades. Entón, está chegando tamén a pequenos bolsillos de poboación que o mellor non recibirían. Entonces, eu creo que a cooperación con certa revisión é moi necesaria para conseguir esa xusticia social e esa solidaridade que de outra forma con unha sociedade tan individualista é difícil que por sí mesma. Eu creo que para todos os problemas globais que temos debería haber como de alguna maneira vai ser difícil chegar a un consenso, pero sí que con certa revisión sí que é moi importante, creo, a cooperación. Moitísimas grazas, María, verdade que é unha experiencia extraordinaria a túa e a de Semillas polo Cambio. Seguiremos ben atentos a este proceso. Moitas gracias pola entrevista e a participación no maratón. Gracias a vos por Chao, facer isto, é chao. maravilloso. Gracias, Daniel. Adiós.